Esta comarca, una vez máis, volve a alzar a voz, volve a demostrar a súa capacidade de movilización, a súa capacidade de voluntad unida para defender o que é un dereito, para reclamar o que nos negan. Seguimos con estradas tercermundistas, co FEDE esmorecendo, o dique norte pechado a cada canto. E xa non falemos das últimas mentiras do actual goberno do PSOE e Unidas Podemos. O estatuto para as empresas electrointensivas onde está? A intervención de Alcoa por a Sepia onde está? O que está a suceder na Mariña é un exemplo extremo do que estamos a viver en Galiza e na crise industrial e social que estamos a viver, pero tamén unha demostración da incompetencia dos gobernos que actúan contra a maioría dos traballadores e das traballadoras e contra as maiorías sociais, como estamos a ver. Senón, non se entende que decisións que non dependen de grandes acordos dos gobernos, senón simplemente de actuar de acordo a que se está reclamando na rúa, como é unha intervención pública que resolva a continuidade industrial de Alcoa, como é unha derogación da reforma laboral ou que impida deixar os perdos cabalos a traballadores e a traballadoras como os de Vestas, son o último exemplo dun rosario de crise industrial que se vive nesta comarca e que exixe que os gobernos tomen decisións e que atendan a este clamor popular que hoxe se está manifestando nas ruas de Burela. Que votaremos fora Alcoa e que as cubas ni se paran ni se pararán, porque exiximos a intervención da planta de aluminio e imos conseguido. O goberno de Feijóo non quere asumir competencias e as que ten non as quere usar. Pouco a pouco vais elevando os servizos que tanto nos custou conseguir. E así vemos como se perden servizos no hospital, como se reduce o número de persoal médico e de profesorado, como se volve a centralizar a administración, facéndonos retroceder no tempo máis de medio século, como cando para todo había que sair da Mariña. O goberno da Xunta ten moito que dicir noutro conflito latente na comarca, un conflito que exemplifica o que pretende que sexamos, unha colonia na quintar montes e mar de muiños eólicos, para exportar enerxía e elevarse aos beneficios económicos, esnaquizando a nosa paisaxe, creando un novo problema a nosa flota pesqueira. O goberno de Feijóo non deberá permitir que esas mesmas empresas que se enriquecen a nosa costa pechen as industrias de componentes eólicos. O caso de Vestas está sendo un novo exemplo de loita obreira, de dignidade, de orgullo, de clase. Compañeros e compañeras de Vestas, que non se venden por indemnizacións, porque o que queren é postos de traballo na nosa comarca, o que queren é traballar e non emigrar. Vestas non se pecha. Porque a Mariña unida é invencible, porque xa hai algo que sabemos é que a Mariña sálvase loitando.